Actúa. Envía a UNICEF al 28028. Bueno, Galicia, grazas, que chegamos aos 1000 días. Eso son moito máis de 1000 euros, pero bueno, 1000 días, exactamente 1050 está neste momento, así que me creo que pronto aos 1500 debemos de chegar, aos 1500, 28028, UNICEF o 28028, por favor. Veña, polos nenos, hai que chegar aí. Bueno, Pablo Rosa, esta delegación que nos chega dende Ponte Carreira, onde mandamos un saúdo. Moi boas noites. Boa noite. A ver, falarnos quen son eles. Bueno, pois eles son un grupo de reiceiros que levan 26 anos indo a tocar todavía, os 5 e 6 de xaneiro polas casas solicitando aguinaldo. Chámase cuadrilla de reiceiro. Cuadrilla de reiceiros. Reiceiro, quedarán poucas. En Galicia, sí. Quedarán escasitas. Sí, poucas. E daqui ahora hai xente nova que empeza a sair, tamén a... E entón, isto que imos ver agora un pequeno extracto do que les fan os días 5 e 6 de xaneiro. Exclusivamente, non se fai en todo o ano, a máis que esos días, propiamente dito, 5 e 6 de xaneiro. Bueno, pues... outros sitios onde empezan xa a semana que ven, que salen no Nadal. Sí. Pero como lle cantan os Reices? Porque hai cantos de Nadal e cantos de Reices, hai manueles, depende do sitio. Perfecto, pero que imos escoitar agora, os que nos sabían... En Ponte Carreira salen os Reices. Nada máis que os Reices. E ademais cantan en dous bandos, uns contra outros. Un pé outro pé outro. Perfecto, bueno, pois o mellor de todo será ir o día 5 ou 6 de xaneiro ali a Ponte Carreira. A que hora se pode escoitar isto? Tan todo o día, empezan na misa, ou se empezan o día anterior, todo o día van percorrendo casas, bares, e despois o día seguinte fan as 3 misas, non é? Fan as 3 misas que se fai, van cantar as misas e siguen todo o día recorrendo. Bueno, pues, 2 días enteiros. O mellor será ir ali, 5 e 6 de xaneiro, pero bueno, vaya un poquito, valga tamén, verdad, este sucedáneo aquí no lugar, e escoitamos entón esta cuadrilla de Reices que nos trouxeron a esta noite. E queren dedicarlle o canto a Pili, que está ingresada no hospital, para darlle sorte coa súa enfermedade, e ademais, pois tamén dedicarlle aos traumatólogos da planta do clínico. Pois para Pili un bico moi grande, dos seus amigos do lugar e da súa cuadrilla, evidentemente que aquí están. Tamén anunciamos que hai un certame de regueifa no Centro Cultural de Valadares en Vigo o domingo a 7 da tarde, domingo 7 da tarde no Centro Cultural de Valadares, regueifas. Bueno, vamos a escoitar isto. Reices. Respondió uno de ellos, eso no nos convenía.
Cuadrilla de Raíces de Ponte Carreiras. Estamos viendo algo realmente ancestral, ¿eh? Claro que sí. Bueno, recandeiros, ¿cómo va aí esto? ¿Qué? Estamos chamando 28028. Todo mundo co seu teléfono móvil. Que ninguén duvide en mandar esa mensaxe a UNICEF. 28028. Veña, polos nenos, Rápido, polos nenos. que hai que chegar a 3000 chamadas, non?